A xerente de SEA, Beatriz Sestallo, valorou moi positivamente esta operación levada a cabo no polígono de Muros, que permitirá impulsar este parque empresarial, un dos 13 que xestiona a entidade en toda Galicia. A adxudicación desta parcela á empresa Insuapesca, firma dedicada á elaboración de conservas artesanais, realízase ademais en dereito de superficie, o sistema que a modo de alugueiro con opción a compra se está a promover dende a SEA, para favorecer así o crecemento de áreas empresariais con menor actividade. Pues es una satisfacción hoy avanzar en la consolidación de las operaciones del derecho de superficie que hemos planteado desde el suelo empresarial del Atlántico para nuestros polígonos y concretamente para este, para Muros, en el que tenemos grandes esperanzas y estamos desarrollando estrategias diferentes que hoy cuajan con una empresa muy asentada en esta zona, como son las empresas pesqueras, las que están relacionadas con la pesca y las conservas, a las que le deseamos toda la suerte en el futuro y que seguiremos apostando por el desarrollo de la zona. Insuapesca abonará nos primeiros anos pouco máis de 1.000 euros anuais, unha cifra que se irá incrementando levemente nos seguintes exercicios. O quinto ano poderá optar por adquirir a parcela, cun desconto parcial da cantidade abonada, ou ben por continuar con esta modalidade. Dáse a circunstancia que esta é a segunda operación deste tipo que se firma en Muros en menos dun ano. Anteriormente xa se realizara outra ca empresa Trima. Ademais de Muros, SEA promove esta modalidade de parcelas en dereito de superficie nos polígonos de Cee, Malpica, Vilanova, Catoira e Mondoñedo.